Moi bo día a todos e a todas. Benvidos a esta sesión extraordinaria do Pleno que ten un único asunto na orde do día. Damos a benvida aos membros da Corporación Municipal, señor Secretario Xeral, señor Interventor Xeral e tamén ao personal municipal que nos asiste. Quero comenzar este Pleno mandándolle unha aperta fonda e todo o noso ánimo ao noso compañeiro de corporación, Roberto Rodríguez, que, como saben, hai uns días sufría un accidente de tráfico xunto a outro deputado ao que tamén lle desexamos unha pronta recuperación, o señor Trenor, e pois mandarlle todos os azos e que todo quede pois nun susto grande, pero ao final pois únicamente un susto. Por suposto tamén o resto de feridos nese accidente no que se viron implicados tantos vehículos na AP9. Así que desexámoslle en nome de todos pois unha pronta recuperación. Sen máis, pasamos xa ao asunto único da parte resolutiva deste Pleno. Señor Secretario. Asunto único, aprobación definitiva do orzamento xeral e cadro de persoal do Concello da Coruña para o exercicio 2026. Ben, terá a palabra en primeiro lugar o voceiro do Goberno, señor Lajetuñas, e despois está pactada na Comisión de Facenda un único turno de 5 minutos por grupo. Señor Laje, ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Bo día a todos e a todas. Como saben, estamos na fase final da tramitación do orzamento xeral do Concello para o ano 2026, despois de ser aprobado inicialmente o pasado 30 de decembro. Con este orzamento, a Coruña disporá este ano de 375 millóns de euros, con máis fondos para garantir o escudo social e os investimentos nos barrios. A idea, fundamentalmente, é que cumplimentemos este trámite despois de ter sometido a información pública e o Pleno, agora, nesta sesión extraordinaria, entra no que é a aprobación definitiva do orzamento, que tamén vincula ao Instituto Municipal Coruña Espectáculos, a Empresa Municipal de Augas, a Empresa Municipal de Vivenda, así como os cuadros de persoal e as bases de execución dos orzamentos do Concello e do propio Instituto Municipal Coruña Espectáculos. Se presentaron unha serie de alegacións que foron estudiadas, todos puderon ter a oportunidade de coñecelas, se estiman en parte algunhas das mesmas para facer algúns axustes, como ben saben, despois da comisión informativa celebrada o pasado luns. Concretamente, se fai unha modificación no que se refire á promoción do hóckey femenino e se fan algúns outros axustes para mellorar o financiamento de diversas actuacións como Diversidade, Festival das Artes Inclusivas, o propio programa de desenvolvemento do modelo Housing Fest a través da Fundación Rede de Apoio á Integración Sociolaboral, ou o fomento e promoción do deporte femenino no ámbito do fútbol e tamén algúns incrementos menores. En definitiva, un pequeno axuste no anexo de convenios e unha desestimación da maior parte das alegacións formuladas, entre outras cousas porque a maior parte delas pois están fora das causas tasadas do artículo 170 do texto refundido da Lei de Facendas locais. Mais alá diso, creo que o reto que temos como Concello pois é a execución dun orzamento que pon o acento en diferentes eixos. É dicir, o orzamento é un orzamento que fundamenta a súa construcción nun acordo político tamén entre o Grupo Municipal do Partido Socialista e o Grupo Municipal do BNG, con 4 eixos destacados. O primeiro referido á economía, aos servicios públicos e á planificación da cidade. Este ano porase en marcha a elaboración e agardo que a súa conclusión antes de que remate o ano do plan director para a cidade das TIC, a antigua fábrica de armas. Tamén
se reforzarán os servicios públicos con diferentes actuacións, como xa temos comentado no pasado pleno de orzamentos, e un impulso importante aos equipamentos públicos e a proxectos que levan moito tempo esperando, non? En calquera caso, ese primeiro eixo vese complementado por un eixo tamén de carácter social, de benestar, vivenda e de protección social, onde hai un incremento notable. Quero recordar que os orzamentos incrementan a partida de protección social en 10 millóns con respecto ao ano 2025. Creo que é importante, reforzando diferentes ámbitos, incluída a propia empresa municipal de vivenda, con novas encomendas de xestión da Bolsa de Vivenda, o cal permitirá incrementar a xestión de máis de 500 vivendas públicas en aluguer, dotando máis de 1,5 millón de euros, reforzando tamén os servicios públicos neste ámbito e tamén facendo apostas moi importantes polo deporte e pola cultura, con sendos plans específicos, un de instalacións deportivas municipais que alcanzará os 7 millóns de euros para a millora das instalacións deportivas e un plan de millora dos recintos culturais xa con visibilidade inmediata neste primeiro semestre coa propia millora do Teatro Rosalía e con importantes fondos tanto para o Consorcio de Promoción da Música, tal como destacaba esta mesma semana a nosa alcaldesa, e tamén para a propia Escola Municipal de Música. Un terceiro eixo que ten que ver coa mobilidade sostible, cos espazos verdes e coa accesibilidade, con retos que realmente creo que marcan o cambio de modelo de cidade e a aposta sostida no tempo dende o ano 2019, e tamén, sin duda, un cuarto eixo que é transversal, cohesionador, un factor de cohesión social que é a aposta polos barrios. O primeiro plan de barrios 2025-2027, que contempla máis de 330 actuacións, algunhas delas que incluso veñen recollidas nas propias alegacións que formulaba un grupo político da corporación, o cal, bueno, pois tamén sempre é unha alegría pois ver que, máis alá das diferencias partidarias, incluso que podendo haber un voto contrario, pois as propostas que se formulan son xa as que ten o propio goberno aprobadas e formuladas. En definitiva, e xa para rematar, falamos dun orzamento total de 375.327.516 euros. Estamos a falar dunha importante aposta polo investimento, pola inversión social, e, desde logo, estamos diante do maior reto que pode ter calquera administración, que é levar a bo término pois todas aquelas propostas que contemplan os orzamentos. Moitas destas actuacións son actuacións de carácter plurianual, que non se executan única e exclusivamente nun exercicio orzamentario, pero, en calquera caso, o importante é poñer en marcha moitos dos proxectos que recolle o propio orzamento e que, desde logo, pois apostan por ese modelo de cidade inclusiva, onde as persoas, os cidadáns, as coruñesas e os coruñeses son o centro das políticas do goberno de Inés Rei, e creo que, ademais, forman parte dunha maioría social progresista que pretende que a cidade siga a vanguarda, siga sendo unha referencia, donde as políticas de cohesión social pois sexan non só compatibles, sino que sexan unha parte sustancial tamén desa aposta pola dinamización económica, é dicir, crear riqueza, crear condicións para que poda mellorar a nosa economía é fundamental para poder despois tamén repartir esa riqueza a través da mellora dos servicios públicos e das prestacións que se lle ofrece á cidadanía. Nada máis e moitas gracias. Ben, moitas grazas. Iniciamos esta quenda única de debate. Comeza o señor Jorquera polo BNG. Grazas, señora alcaldesa. En primeiro lugar, quero saudar os membros da corporación, o persoal do Concello, as traballadoras e traballadores da prensa e o público que estea seguindo este pleno. E aproveito tamén para lamentar a ausencia, polas razóns que todos coñecemos, do señor Roberto Rodríguez e desexarlle unha pronta recuperación. Desexo que, por suposto, fago extensivo o señor Gonzalo Trenor e o resto dos feridos no accidente. Permítanme varios apuntamentos respecto das alegacións presentadas. A maioría foron presentadas por entidades que solicitan melloras nos seus convenios. O BNG toma a nota para atender no futuro, na medida do posible, estas demandas.
De feito, varias das entidades alegantes xa experimentan nestes orzamentos melloras nos seus convenios, nalgúns casos a proposta do BNG. Mas quero lembrar que nos orzamentos hai unha dotación de 7.200.000 euros destinada a financiar os convenios nominativos con máis de 250 asociacións e os recursos do Concello, como é lóxico, son finitos. A Coruña ten un tecido asociativo moi rico e dar satisfacción ao 100% a todas as solicitudes de mellora dos convenios é sinxelamente imposible. Con todo, como se ven de explicar, estímanse parcialmente algunhas alegacións. Polo que se refire á alegación presentada pola Asociación Veciñal El Viña Dúas Fases, nela enumera unha serie de actuacións que considera prioritarias no seu barrio, pero non concreta as cantidades que hai que destinar a cada actuación. Tomamos nota no labor que nos corresponde na oposición, pero quero lembrar que nos orzamentos hai partidas xenéricas para atender estas demandas. A Asociación Veciñal IAR do Castrillón propone a inclusión dunha cantidade para resolver os problemas de accesibilidade ao Centro de Saúde do Monte das Moas. Informo, nese sentido, de que nos orzamentos xa se inclúe unha partida de 100.000 euros para a redacción do proxecto. E o BNG considera que a solución definitiva, lóxicamente, debe ser consensuada coa Asociación Veciñal. E con respecto ás alegacións do PP, permítanme un único comentario. A alegación número 1 considera que as previsións de ingresos son moi optimistas e propón correxilas á baixa. Mais as alegacións 3 e 4, aparte de parecer un repertorio de promesas electorais, dado que o PP xa está en campaña, conlevaría un importante incremento do gasto. Como xa lle teño dito ao señor Lorenzo, para que as súas propostas teñan un mínimo de credibilidade, primeiro ten que explicarnos como consigue a cadratura do círculo. En calquera caso, é de salientar que se presentaron moi poucas alegacións, síntoma de que estes son uns bons orzamentos. Do mesmo xeito que no seu momento non se presentaron as alegacións ás ordenanzas fiscais, síntoma, neste caso, de que os bulos do PP tiveron pouco éxito porque o PP falou de que se subían impostos cando é rotundamente falso. Como dixemos no debate de aprobación inicial, aceptáronse as premisas de partida do BNG para facer posible estes novos orzamentos, conxelar as taxas, recuperar os orzamentos participativos e recuperar as competencias do Pleno para aprobar calquera modificación orzamentaria que afecte os anexos de subvencións nominativas e de investimentos. Co cal, aproveito para lembrarlle ao PP que de prosperar o seu voto en contra, en 2026 teríamos orzamentos prorrogados, coas bases de execución de 2025. É dicir, sería o goberno local e non o Pleno quen aprobaría estas modificacións. Os orzamentos atenden o que para o BNG eran as principais prioridades, como reforzar e mellorar as políticas de vivenda naquelo que é competencia do Concello, priorizar os investimentos nos barrios e asegurar dotación orzamentaria suficiente acompañada de outras medidas para regularizar os moitos servizos públicos que se prestan con contratos en precario. Polo demais, no acordo e nos orzamentos contémplanse tamén compromisos e actuacións importantes en materia de dinamización económica, de apoio ao noso comercio e aos mercados municipais, de impulso a un turismo sostíbel. Contémplanse tamén compromisos e actuacións salientáveis en materia de benestar social e igualdade, en cultura, en deporte, en medio ambiente ou en mobilidade, espazos verdes e accesibilidade. Os orzamentos apostan tamén pola promoción da lingua galega e no acordo político plasmase o compromiso de impulsar as accións xudiciais para recuperar a Casa Cornide e de aplicar a Lei de Memoria Democrática, incluindo a retirada de honras e distincións a persoas vinculadas ao golpe de 1936 e a ditadura franquista. E teñan a seguridade de que o BNG vai facer un seguimento moi estrito para asegurar o cumprimento destes acordos. Por iso, remato cunha reflexión que xa fixen no debate da aprobación inicial. Discrepamos do Partido Socialista en moitas cousas e como forza que está na oposición exerceremos a crítica
e defenderemos as nosas alternativas, pero poñendo sempre por diante os intereses da Coruña e dos seus cidadáns, porque para a Coruña é bo que en 2026 haxa novos orzamentos, uns orzamentos que responden ás demandas e necesidades dos cidadáns. Nestes tempos de degradación do debate político, o que demanda a cidadanía é outro xeito de facer política, unha política útil e constructiva centrada nas demandas e necesidades dos cidadáns. Iso é o que fixemos negociando estes orzamentos que terán o voto favorável do BNG á súa aprobación definitiva. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Jorquera. Turno para o Partido Popular, señor Lorenzo. Gracias, señora alcaldesa. Buenos días a todos y a todos. Y bueno, en primer lugar, quiero agradecer públicamente el interés y la preocupación y los mensajes de apoyo recibidos por este portavoz, tanto del portavoz socialista como el señor Jorquera, como también, por supuesto, por la señora alcaldesa y todos los concejales ante la situación vivida estos días atrás en el accidente, que, como dijo la alcaldesa, todo se ha quedado en un buen susto. Pedimos una pronta recuperación, que les aseguro que sí, que dentro de poco, más pronto que más tarde, estarán aquí de vuelta, y también, por supuesto, una pronta recuperación para todos los heridos. Así se lo transmití tanto a Gonzalo Trenor como a Roberto y Rodríguez, y ellos también me transmitieron que sabían que hoy tenía pleno, que les diera las gracias por todos esos mensajes de apoyo y por esa preocupación. Bien, ya entrando en el tema que nos corresponde, el tema es, hoy hablamos de los presupuestos. Y lo primero que hay que decir, que como siempre el Gobierno municipal nunca presenta los presupuestos en tiempo y forma, porque estos presupuestos tenían que estar en vigor el 1 de enero y estamos a finales de enero y a día de hoy pues aún no están aprobados. Lo que pasa es que, señor Lange, yo le he escuchado atentamente. Y la verdad que si uno se va a la hemeroteca, siempre se repite un poco lo mismo, ¿no? Su mensaje siempre es el mismo respecto cuando habla de los presupuestos. Este año la única frase así que no pudo poner, que son los presupuestos más expansivos de la historia de La Coruña, porque es cierto que este año los presupuestos se recortan en 1,15%. Pero repiten ustedes los argumentos, repiten ustedes las mismas formas, sin consensuar, por supuesto, con el Partido Popular, que ni siquiera nos han llamado para hablar de los presupuestos, ni siquiera han atendido ninguna de nuestras alegaciones, que a veces yo me pregunto, ¿cómo pretenden ustedes que el Partido Popular apoye unos presupuestos para la ciudad cuando no se ha tenido en cuenta ninguna de las alegaciones formuladas y, por supuesto, cuando ni siquiera hemos sido llamados a sentarnos en la mesa negociadora? Y, por supuesto, como todos los presupuestos que hace un partido socialista, ustedes son expertos en recaudar. Llevamos 922 millones de euros recaudados desde 2019 a costa de los ciudadanos que pagan sus impuestos. Casi ya más que recaudar, podríamos hablar de confiscar. Pero el problema que tienen esta recaudación de impuestos es que al final los ciudadanos no ven que sus promesas se cumplan, no ven que los impuestos que pagan al final sirvan para algo. Porque si algo ustedes pueden presumir es de la nula gestión. Mire, señor Jorquera, yo le he escuchado, ¿no? Y yo no sé en qué ha cambiado lo que pasó el año pasado, que usted no apoyó a la alcaldesa, no le dio confianza al Gobierno municipal y los presupuestos se aprobaron porque no fue posible una moción de censura, porque usted es más importante, y lo dijo claramente y no engaña a nadie, la ideología que el interés de todos los coruñeses. Pero me preguntaría qué ha cambiado de este año, del año pasado, a este año. Porque ya le digo, ustedes dicen que tienen un pacto político que nosotros desconocemos, porque no se ha publicado, pero no veo cuáles son las mejoras ni los cambios en el presupuesto para que ustedes, de tener una actitud totalmente pasiva el año pasado, este año han tenido una actitud activa, cómplice de todo lo que no se ha cumplido hasta el día de hoy y de todo, por supuesto, que no se cumplirá en un futuro. Mire, nosotros tenemos claro que los presupuestos debían ser consensuados con todas las fuerzas políticas, al menos invitados a participar. Y nosotros hemos hecho alegaciones, que es lo único recurso legal que nos pone la ley, que nos deja la ley, cuando no hay posibilidad ninguna de diálogo político, de respecto a los ingresos. Hemos dicho que los ingresos, y no porque lo diga el Partido Popular, que lo dice el interventor, que están mal calculados, dirían en lenguaje popular a ojo de buen cubero.
Ahí se va. La deuda, habían quedado ustedes no tener déficit y realmente hay un déficit de 21 millones de euros. Las bases de ejecución no han sido cambiados, todas las bases de ejecución, señor Jorquera. No, se mantienen aquellas del control por parte del consejero de Hacienda respecto a las demás concejalías. Sobre las bases de ejecución, yo no sé por qué, señor Jorquera, le nota usted cuando habla que tiene cierto sentimiento de culpa, ¿no? De culpa de lo que pasó el año pasado, que al final se dio cuenta que lo que le decía el Partido Popular teníamos razón. Y también hemos hecho alegaciones respecto a los barrios y respecto a las áreas de gobierno. Estoy hablando de 773 alegaciones o propuestas que están, ya digo, relacionadas con barrios y con áreas de gobierno. 350 propuestas son respecto a los barrios y decir que muchas de las propuestas que hace el Partido Popular fueron aprobadas por todos ustedes. Nosotros hemos presentado mociones de barrios que ustedes levantaron la mano, ya veo que alegremente, y que ahora en el presupuesto, pese a su compromiso de ejecutarlas en un futuro, no aparecen. Ustedes ni siquiera cumplen con lo que se comprometen. Eso sí, levantan la mano sin ningún tipo de compromiso porque saben que al final las mociones no las van a cumplir, lo que no deja de ser un fraude a todos los ciudadanos. A mí he escuchado varias veces decir a la alcaldesa Inés Rey que no teníamos proyecto de ciudad. Miren, en esas mociones que hemos presentado, que ustedes han aprobado y que se comprometieron ante la ciudadanía a llevar adelante y a ejecutarlas, hay mucho proyecto de ciudad. Ahora, nosotros hemos presentado todas las propuestas el viernes. El lunes a las 3 de la tarde denegaron todas, lo cual me viene a decir o viene a evidenciar que ustedes ni siquiera se las han leído. Y lo cual viene a evidenciar que cuando dicen que no tenemos proyecto de ciudad, que ustedes ni siquiera leen las mociones que presenta el Partido Popular que aprueban en este pleno. Porque ya le digo, ustedes no gobiernan para todos los conolleses, ustedes gobiernan para ustedes mismos. Ustedes no tienen en cuenta que el Partido Popular es el partido mayoritario en esta ciudad, que nuestras propuestas son propuestas que nos hacen los vecinos, las asociaciones de vecinos. Nosotros estamos en los barrios, hablando con los vecinos. No estamos en campaña electoral, señor Jorquera. Estamos a pie de calle, que es algo distinto. Y escuchamos y oímos lo que nos cuentan los vecinos. Y esas propuestas son las que nosotros hoy traemos en estas alegaciones, las que llevamos también en los plenos, en las mociones. Sin embargo, ustedes, ya digo, caso omiso a todo esto que propone el Partido Popular, que ya digo, como vehículo, pues nosotros somos transmisores de esas peticiones vecinales. Nosotros hablamos también de los barrios. Decía usted, señor Jorquera, que hubo muy pocas alegaciones. Mira, la gente está harta de que no se le escuche. Quemada. De mandar a este ayuntamiento quejas y que nadie les atienda. Por eso la gente ya está tan harta, después de 6 años de gobierno socialista, que ya dice, yo no me mato ni me preocupo hacer una alegación porque sé que al final no me van a escuchar y la van a tirar a la papelera. Por eso no hay alegaciones a los presupuestos, pero sí las que hace el Partido Popular, que son, ya le digo, las que nos transmiten los vecinos. ¿Qué pedimos nosotros? Cosas claras que nos transmiten, ya le digo, que nos dicen, que nos cuentan, que estamos en la calle. Más inversión en los barrios, para que no pueden estar esperando los vecinos año a año mejoras en las aceras, en la iluminación, en el mantenimiento de los espacios públicos. También pedimos reforzar la limpieza y el mantenimiento urbano. Díganme ustedes si no hay posibilidad de mejorar o no hay margen de mejorar este servicio del que tanto se quejan los vecinos. Políticas de vivienda que no existen en este gobierno municipal. Y aún por encima imponen ustedes normativas o aprueban ustedes normativas que lo único que han hecho es perjudicar el mercado de alquiler, que en esta ciudad es imposible en estos momentos alquilar una vivienda por los precios y por la escasez de viviendas debido a declararse zona tensionada. Piden más seguridad en los barrios. Se ha aumentado la inseguridad en los barrios. Coruña en estos momentos ha aumentado el índice de delitos, más de un 25% desde que gobierna Inés Rey. Piden ellos más seguridad en los barrios. También mejorar el transporte público y la movilidad. Hemos hecho, ya digo, hemos hecho alegaciones al respecto, propuestas al respecto, que no se tienen en cuenta. Ya le digo, y también
todas ellas rechazadas. Hablan ustedes de los presupuestos participativos como lo que máximo que consiguió que volvieran a los plenos o que volvieran a la política municipal. Sí, me parece bien, señor Jorquera, pero usted lo que tiene que vigilar es que se cumplan, porque hay muchos presupuestos participativos, muchos proyectos, muchas optaciones que hasta el día de hoy, desde hace años aprobadas por este Concello, no se han ejecutado. Mire, yo termino ya, porque en 5 minutos es muy difícil hacer un resumen de lo que son estos presupuestos. Son los presupuestos de la imposición, de la falta de negociación y de la falta de diálogo. Son los presupuestos de un partido político que no gobierna para todos los coruñeses. Y son los presupuestos de una ideología. Porque miren, si ustedes quisieran, por un momento, que el Partido Popular, el más votado, aprobara estos presupuestos, al menos aceptarían algunas de las alegaciones. Al menos nos invitarían a sentarnos en la mesa de diálogo. Pero ustedes el diálogo es puertas para afuera, para quedar bien, grandes frases, pero la realidad es la imposición pura y dura. Y señor Jorquera, usted es cómplice de todo esto. Usted ha tragado en este ayuntamiento con todo, con las lluvias, con los pagos irregulares, con el edificio de 17 alturas en Oza, con todo. Y sigue tragando con todo. Sin cambiar los presupuestos ni la filosofía, antes no le dio confianza y este año sí. Eso, ya digo, usted tiene que ser responsable ante su electorado, pero también ante todos los coruñeses, que todo lo que está pasando en esta ciudad tiene usted mucho que ver. Y así nos va. Muchísimas gracias por su atención. Moitas grazas, señor Lorenzo. Grazas ao Grupo Popular. Turno de peche para o Goberno, señor Laje. Gracias, señora alcaldesa. Señor Jorquera, agradecerlle os seus comentarios, manifestarlle coincidencia. Usted falou de algunhas alegacións as que non fixen alusión na primeira intervención, concretamente dun dos proxectos que falamos na negociación orzamentaria, e por eso non é unha cuestión de estimación ou non da alegación, precisamente porque está recollido, ademais, como un acordo de goberno con un documento público que é a redacción dun proxecto para a mellora da accesibilidade ao centro de saúde do Castrillón. É un compromiso cos veciños e veciñas, é dicir, mantuvemos xuntanzas no seu momento do plan de barrios e creo que é algo que se puso sobre a mesa que ten, evidentemente, pois un recorrido e que o Goberno pois irá dando os pasos correspondentes. Non forma parte dese acordo co BNG e, polo tanto, pois é un dos, digamos, dos proxectos centrais para o barrio do Castrillón e somos conscientes desa relevancia. Falaba das alegacións, coincido con vostede, creo que é unha boa sinal, hai poucas alegacións para o que só acostumar un trámite destas características. Nunca se pode dar resposta ao 100% de demandas, é dicir, os recursos nunca son suficientes para todo o que se demanda, pero creo que o reto de artellar un orzamento que, desde logo, fixa a atención nos barrios, na cohesión social, nas políticas de dinamización económica e na protección social, con un modelo transversal de cidade onde a mobilidade é un elemento central e que, ademais, creo que marcará e determinará a cidade dos próximos anos, creo que estes orzamentos responden sustancialmente ás demandas do conxunto de veciñas e veciños. Falouse das bases de execución, efectivamente, as bases de execución son un instrumento de xestión do orzamento, e así, en todos os orzamentos de todas as administracións, se rixen ou por unha lei xeral presupuestaria ou, neste caso, polas bases de execución, efectivamente permiten milloras na xestión, pero facendo compatible eso co pase polo pleno das modificacións, das inversións e dos convenios nominativos en caso de que fose necesario. Eso púsose sobre a mesa, traballouse iso e acordouse, e, polo tanto, creo que tampouco hai ningún problema en decilo. Despois, evidentemente, hai unha posición que é diferente. O Partido Popular fixo propostas, hai hasta 423 epígrafes, permíteme que non lle chame propostas, porque non son todo propostas, pero en calquera caso, sempre son de utilidade. Creo que é un traballo que non cae en saco roto. De feito, moitas delas coinciden
ou con partidas que xa están no orzamento, con proxectos que están recollidos no orzamento, co cal, bueno, pues hai unha parte moi positiva. Evidentemente, aceptar o conxunto desas alegacións desvirtuaría as prioridades que fixa o documento orzamentario, pero unha boa parte delas están tamén recollidas, co cal demostra que pois se pode facer análisis diferentes, pero un análise polo miúdo demostra que as propostas que está facendo o Partido Popular coinciden bastante coas propostas que xa están recollidas no orzamento, co cal, máis alá de que técnicamente se produzca unha estimación ou non, bueno, pois hai unha coincidencia que non é pequena, non? Vostedes falan de un plan de humanización na Sagrada Familia, estáse executando a primeira fase da humanización da Sagrada Familia, licitouse e adxudicouse xa a segunda fase, é dicir, por poñerlles un exemplo. Dicen, obras de mejora del jardín del cruce entre las calles de la Cerca e Antonio Ríos. Estáse a executar o acondicionamento do soar, creando beiras rúas e unha pequena praza cun parque. É dicir, o estado do que están os proxectos é en execución. Falan incluso de limpiar grafitis. Hai unha oficina virtual do grafiti, é unha medida de continuidade, unha decisión que se adoptou por parte deste goberno, creo que está tendo efectos positivos, nada que ver pois co mandato 15-19, no que eso pois orixinaba unha tensión incluso de carácter social en moitos casos, pois polo que fose, pero en calquera caso houve unha resposta, hai constituído un mecanismo municipal, co cal, por poñerlles un exemplo de coincidencias que non son poucas, non? Dice que se estudia a implantación dunha barrio, Palavea, estudiar a implantación dunha biblioteca municipal. Eu supoño que a actualidade municipal que a seguirán, as xuntas de goberno tamén van, e cando poñen isto, supoño que saben que xa está aprobado unha partida económica, que xa se fixeron modificacións de uso, que se vai a operar sobre o actual mercado municipal que non conta xa con postos desde fai tempo, co cal eu é para manifestarlles o grado de coincidencia para que entendan que o que están propoñendo xa é o que está facendo o goberno. Tamén para que o saiban, non para que pensen que están propoñendo nada novo. Entre outras cousas, a licitación da primeira fase da Biblioteca de Palavea, que leva consigo facer o derribo do mercado municipal, que é a primeira fase dese proxecto, licitarase neste mes de febreiro que comeza nuns días. É dicir, febreiro 2026, licitación, primeira fase, tal. Vostedes dice que se estudie. Mentre vostedes propoñen que se estudie, o goberno xa fai moitos meses que dou pasos nese sentido, non? Bueno, comunicar o mercado de San Agustín con calle Panaderas. É dicir, a propia Comisión do PEPRIX xa veu este asunto que está en trámite, despois terá os pasos correspondentes. Podría seguir renovación do parque infantil ubicado detrás de la Escuela Infantil del Ventorrillo. Insisto, non veñen as xuntas de goberno, eu creo que sí. Xa non vou entrar en si leen os periódicos ou non, que eso, digamos que é voluntario, pero é que están vostedes asistindo ás mesas de contratación. Licitouse o primeiro parque infantil cuberto da cidade no barrio do Ventorrillo. E vostedes propoñen unha renovación do parque infantil. Nós non é que estudiemos ou renovemos, é que licitamos un parque infantil cuberto, donde vostedes propoñen isto. Digo porque isto non irá ao peso. Presentaron 423. Imagínese que eu me pasara ao pleno inteiro relatando as 423 e dicíndolle o que coinciden o que non. Póñolle exemplos que eu creo que deixan un pouco, en fin, poñen un pouco de luz sobre as propostas que fixeron. Ou están ejecutándose, ou non é que se estén estudiando, é que xa están para licitarse. Eso que significa? Que tuvemos en conta as súas propostas. Se o queren ver así, quero dicir, o parque infantil cuberto licitado para ejecución durante 2026 e vostedes propoñen que se estudie. Hai cousas un pouco máis sangrantes. Chegan a propoñer, e lle leo porque me parece importante, remato, chegan a propoñer un plan, na alegación número 4 dice
que se poña en marcha un plan de vivienda. Pero no punto 45 das súas propostas sectoriales dice que continúe o goberno municipal co plan municipal existente. De entrada teñen que poñerse de acordo entre páginas, pero súas. Ou hai que facer un novo ou hai que continuar co existente. As dúas cousas casan malamente. Creo que non vai o tema de botar as cousas a peso. Poden facer 423 non. 4.230, poñen un cero máis e o multiplican por 10, pero teñen que ter algo de rigor no que propoñan. Culminan as súas propostas con la 423, Desarrollo Ciudad de las TIC, así o escriben, non é unha interpretación, é literal. Bueno, esta mesma semana creo que verían o acordo coa Universidade unha inversión prevista de 11 millóns de euros para poñer en marcha 3 naves máis. E, para culminar, que isto sí que é chamativo, a proposta número 164, que eu creo que é o botón de mostra das propostas do Partido Popular. Colocación de unha estación de servicio Bici Coruña en el entorno de la cidade das TIC. Pois, el entorno de la cidade das TIC, se é o mismo que eu coñezo polo que vou todas as noites, ten unha estación de Bici Coruña posta fai máis de 2 meses. Entón, claro, xa non digo que sepan moito ou pouco dun presupuesto, pero mirar se hai algo posto en el entorno de la cidade das TIC, vostedes que están en los barrios, pero non se saben cales. En fin, se estuéramos no colexio, diríanse outras cousas. Estamos nun pleno municipal. Podemos discrepar, pero poñernos a discutir se hai algo que está ali para ver. Gracias polas aportacións. Gracias. En calquera caso, de entrada, fomos xa máis rápidos que as propostas que fixeron. Salvo que as escribiran noutro ano, as copiaran e as puxeran neste. Revisen o que escriben, revisen o que poñen, porque tampouco se trata aquí de vir a poñerlle os exemplos todos os días. Non se sostén o que poñen no papel e este é un exemplo claro. Nada máis e moitas gracias. Ben, moitas grazas. Procedemos á votación deste punto para o que se require maioría simple. Votos a favor. Grazas. Votos en contra. Grazas, non hai abstencións. Quedan aprobados. Parabéns. Moitas grazas a todos. Remata o pleno extraordinario.